A hora de solicitar un curso, partindo de que tedes iniciada a sesión co voso usuario, vades á parte de categorías que está na zona máis baixa da páxina, picades na categoría na que queredes que este ese curso, porque senón vai a ir á categoría xeral, non vai a estar co resto de cursos do departamento. Entón, neste caso, vamos a ver unha solicitude que xa temos feita e que nos chegou a través do correo. Entón, importante, poñer o nome da materia como debe, non de forma abreviada, sino de forma extendida. O curso, o grupo, o curso escolar e o nome do profesor, porque hai algunhas vistas nas que é interesante para a administración que se vexa o nome. Non en todas as vistas da configuración da páxina temos acceso ao nome do profesor que está levando ese curso. Isto é moi importante. Esta solicitude de curso chega sempre ao correo. Esta é outra solicitude que temos que xestionar e os cursos apróbanse con bastante rapidez. Siento que o profesorado poida traballar. Moitas gracias pola vosa atención. Calquer duda xa sabedes onde me tedes. Graciñas.